Moito, moita xeada, por aí entra o aire por todos os lados, moito frío para seguir. É o testemunho de Anxo Martínez, un veciño de Melide que viviu nunha chabola no monte. Quedou sen traballo e sen cartos, estivo 2 meses nun caseto emprestado, sen auga e sen luz, no que malamente se podía deitar para dormir. Anxo Martínez non ten reparo en contar a súa triste historia, nin en ensinar a chabola onde dormiu durante 2 meses nun monte de Melide. Con 49 anos quedou no paro e sen medios de vida. Un coñecido prestoulle este cuberto para pasar as noites. Sabedes que non é sin luz, sin agua. A agua se colle dai do tellado, que cae aquí nese cubo para lavarse un pouco as maus e a cara. Por aí entra o aire por todos os lados, moito frío para seguir. Gracias a Dios, pasei. Anxo estalles moi agradecidos que a axudaron, un sindicalista da UGT e Cáritas. Grazas a eles agora pode dormir nunha pensión e comer. Estou tramitando paro, estes amigos me están buscando un traballo, depois vivir dignamente como cualquier persona, non como un animal. É o único que pido, que quero unha vivenda digna e vivir como unha persona. Non pido máis. Quéixase dos servizos sociais do Concello. Asegura que non se preocuparon de velo cuberto no que vivía e que só lle deron lambonadas para comer. No Concello din que Anxo terxiversa os feitos e que están dispostos a buscarlle outra solución ao seu problema de aloxamento.